Gaita, que vos gaiteiros temos na nosa terra. E nas feiras tamén había concursos de baile, non? non? Digas, hai treixaduras, esas voces, esas gaitas, e verdad. nosa charanga, boa noite. Claro que sí. Imos a pedir un forte aplauso para eles. Forte aplauso para nosa charanga. Música en directo todos os venres. E tamén imos a pedir un aplauso para os nosos suites. Boas noites, Monse Rivera. Boa noite, Monse. Hola. Boas noites, Carlos José. Hola, boas noites. Hola, Carlos. Boas noites, Enrique Penabad. Hola, boa noite a todos. Enrique, boa noite. E boas noites, Sonia María. Hola, boas noites. Hola, Sonia, boa noite. Imos presentar as nosas parellas tamén. Veña, internacionais, hoxe. Internacionais desta Baile, banda. baile, atención. Chegan dende Barcelona, Alex e máis Paula, os Aturuseiros de Barcelona. Que sodes do Barça? Sodes do Barça? Sí. Non sodes do Barça. Eu non son do Barça. Bueno, igual. Felicidades aos de Barcelona. Claro que sí. Bueno, Mandianes, que tan... Ben o Mandianes non é merecen. moito tampouco. Ben o merecen, ben o merecen. Bueno, Barcelona por un lado e por outro... Da outra banda, daqui do lado, de Ames, Ángela e máis Alberto, os bugalleiros de Ames. Forte aplauso tamén. Bugalleiros, por favor, os de Barcelona, colóquense aí. Na mentre se colocan, eu teño que temos un par de seráns correcto. esta fin de semana. Estupendo. Temos serán no Carballal, en Cabral, e tamén serán na Lama. Moi ben, e hai festas, miren estas antes de que bailen os de Barcelona. Miren cantas festas temos esta fin de semana. En Camella, festa do Espírito Santo tamén esta fin de semana, pero agora comeza O vai de baile cunha xota. Barcelona contra Ames. Arriba, Ames contra Cruzeiro. Barcelona. Vai, Barcelona primeiro.
Barcelona, por favor. Os de chocolate tenos a miña cadera pra levar as ovelliñas as feiriñas de Nadela, as feiriñas de Nadela. Ai elelo, ai elalo, ala ven o gaiteiro por detrás do pinar, o veciño lle axuda a gatiño tocar, a gatiño tocar, a gatiño tocar, ala ven o gaiteiro por detrás do pinar. Muy bien, charanga por aquí. Queridas parellas, para acá. Membros do xurado, retírense por favor a deliberar. Mucha nucha, ¿qué facedes aí? No. Estamos aquí na feira, oye, pero... Estamos aquí, que Mira. estaban comiendo churros. os da